Gracias, Rosa. Pasa ben en San Andrés de Teixido. Bueno, amigos, e isto foi todo por hoxe. Vémonos no telexornal de mañá. Ring, ring. Novas de última hora. Un terremoto está arrasando coa cidade de Ourense. Máis tarde seguiremos contando sobre esta última nova. Agora, o tempo. Talle, pibón! Bos días e benvidos ao tempo. Mañá teremos sorte en Galicia porque fará moito sol, a excepción do centro do país, xa que choverá a mares. Gracias, Rosa. Pasa ben en San Andrés de Teixido. Bueno, amigos, e isto é todo por o telexornal de hoxe. Vamos co tempo. Adiante, Carmen. Observemos o tempo desta fin de semana. Na costa galega e cantábrica espéranse temperaturas moi agradables, aínda que na costa andaluza e nas Illas Baleares espéranse tempos nubosos. Eu só uso Splash. Recomendable de muller a muller. Cando teño as ventás cheas de merda, o único que fago é botar Splash, o mellor limpacristais para a miña familia. O Abelino, que viñéramos da televisión, axúdame un pouco. Bueno... De verdad, con homes así, fai nos boa falta unha aspiradora destas, ó. Ti limpa, que é o teu traballo. Espera, ven, que me pongo un pouco decente, ó. Ai, si, ó. A mí é raro en ti. Eu guapa xa estou sempre, pero... Abelardo, que viñéramos na televisión a ver se lles enseñábamos como limpábamos ca aspiradora Rush. Eu a desgracia noso... Non, se non a regalan. Bueno, xa bueno. Bueno, veña, como facemos todos os días, Ti aspira. Neste cariño, a esquerda, non? Sí. Bueno, a ver que tal o novo mecánico desta vila. Cuidado co stop. Se quedáramos a vivir en Almentón con miña nai... Estás tolo, non? Non, digo cho moi en serio. Ca tua nai. Estaríamos moito millor. Sí. Sí, home, sí. Sen ningunha liberdade. Miña nai acabaría o entendendo. Sí, Por algo veo a boda. Os teus nin apareceron. Viches a cara da tua nai na nosa boda? Bueno, pero polo menos veu. Xa. A dereita era, non? Sí. Moi bons días, teña vostedes. Hola, bons días. É o mecánico? Queríamos falar con el. Non hai mecánico, aquí só hai mecánica. Como vai haber ser mecánica? Está de broma, non? Porque só temos mecánicas. Pero é que non hai mecánicas. As mecánicas non, as mulleres non entendedes de coches. Si que limpar na casa, se non vos gusta este taller, ides a outro. Bueno, pois vamos a outro porque eu non vou deixar que unha muller toque o meu coche. Pois adeus. Adeus. Que ganas de perder tempo. A esquerda, non? Sí. Bueno, Antía, que tal o día hoxe? Moi ben. Sí. Que fixeste dentro do coche? Oh, muller! Estaba todo baixo. Home! Moi bons días. Hola, bons días. Tivemos un accidente. Se vexo? Sí, notase. E queríamos ver se podías arreglarnos. Por suposto. Queres que chave o capó e xa te deixo todo, non? Vale. Cando estará? Ai, cariño. Temos que ir examinando ben, pero dentro de 3 semanas ou Os cartos? xa falaremos de eso. Ok. É que gustaríamos ter un presuposto. Decía, xa está. Ai, que pesada. Rosalía, corre, ven. Bueno, a ver, que pasou xa? Esta nena non para de chorar. Todas as mañas igual, eu non viñen a pola miña pintura. Vos, faced o que queirades. Eu teño que gañar os cartos.
Bueno, ti remata de arranxarte para ir ao traballo, que xa dixe o aneno. Ah, non, non. Bañámonos despois cando veño de traballar os dous xuntos. Boa, tía, mira que da vergoña. Tens razón. Que pasa, guapas? Manolo, queres cegar? Home, E ti, fomos unha... vale. Perdón? Que estás a facer? Unha muller non pode fumar. O muller, estamos no século XXI. Vamos ter que buscarnos outro sitio para dejar. Eu estou de acordo con eles. Bueno, vale, pero eu non quero. É malo para a saúde.